Ata aquí o noso tempo, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Graciñas e que pasen unha moi feliz tarde de Reis. Berros de alegría, caras de sorpresa e moitos saltos de emoción é a escena que se repetiu esta mañá en moitísimos fogares galegos. Os Reis Magos foron tan xenerosos como de costume e cumpriron a maioría dos desexos dos nenos e dos grandes, aínda que para algúns non acertaron. Yo me lo he regalado yo. Me regalou Jesús. Quedei contentísima. Contentísima, ademais que me fixo unha ilusión loca. Moi ben, mellor do que esperaba, portáronse os reis, Sí, este ano non hubo carbón. Que tal? Moi boas tardes. O agasallo máis grande dos Reis veu da man da lotería do neno. Porque isto lo merece! O segundo premio deixou 24 millóns no Porriño, onde ademais venderon polo menos un décimo do primeiro. E en Marín caeron 2 millóns.